Luís Bará presentou hoxe as emendas que o Bloque Nacionalista Galego presentará aos orzamentos da Xunta de Galicia. Unhas emendas valoradas nos 20 millóns de euros enmarcadas dentro do Concello de Pontevedra. As propostas están baseadas en tres grandes piares. O primeiro, o medio ambiente. Nesta materia presentamos unha emenda cuantificada nun 1 millón de euros para iniciar os traballos de retirada das instalacións que ten a Xunta de Galiza na Xunqueira da Gándara ou de Alba. Esta emenda ten como obxectivo iniciar eses traballos, eses estudos, eses proxectos para poder buscar unha ubicación alternativa e liberar estes 171.000 metros cuadrados declarados senil para crear nesta zona un gran parque periurbano que precisa Pontevedra, ademais dos beneficios ambientais que, lóxicamente, tería unha actuación deste tipo recuperando zonas de humidais, de vegetación, etc. O segundo piar destas emendas son as infraestructuras. Neste eido, os nacionalistas pedirán tres actuacións. A primeira, a mellora da seguridade viaria na PO 542, o vial que comunica o Pino con Bora. A segunda proposta céntrase no núcleo de centralidade parroquial de Lérez. E, por último, o Bloque Nacionalista Galego pedirá á Xunta a reforma integral da Estrada Vella de Marín. Propoñemos unha actuación de reforma integral desta estrada desde Mollabao ata os Praceres, tendo en conta, ademais, que se vai executar próximamente a reforma da avenida de Rosalía de Castro ata Mollabao. Por lo tanto, haberá que darlle continuidade mellorando tanto a accesibilidade como a mobilidade peonil e ciclista, tendo en conta que é unha estrada que ten moito tráfico, especialmente de camións, e que ten moitas dificultades para a mobilidade de peóns e de ciclistas, tendo en conta, ademais, que é a única alternativa ciclista para comunicarse entre Pontevedra e Marín, dado que non se pode utilizar a autovía. En último lugar, o Bloque Nacionalista Galego presentará dúas emendas enmarcadas na cultura. Os nacionalistas pedirán a colaboración da Xunta de Galicia na rehabilitación integral destes dous edificios, o Castro San Pedro e o García Flórez, así como tamén na construción do novo edificio de arqueoloxía do Museo de Pontevedra. Estamos falando, polo tanto, do que sería unha especie de Museo Nacional Galego de Arqueoloxía. Necesita espazo, necesita acabar con estas condicións precarias de almacenamento que existen agora e, polo tanto, crear as condicións necesarias para favorecer a exposición, a conservación e a investigación destes fondos. Os nacionalistas non se queren esquecer tampouco da sanidade pública. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego presentará tamén emendas referidas a abordar os efectos socioeconómicos da crise da Covid.